Bueno, boas tardes. Vamos a empezar co capítulo 12, vale? Coas noticias. Vamos a ir con violencia de xénero. Vamos a empezar con dous detidos por violar con sumisión química a súa compañeira de piso na Palma. Han quedado en libertade cunha orden de alonxamento. Pois sabedes que compañeiros de piso que sesa acaban sendo uns violadores. Vale? Non se pode... Isto é increíble. Violencia cultural masculina, vale? 3 detidos en Tenerife por explotación sexual e corrupción de menores. Ha sido rescatada unha menor de idade que foi explotada sexualmente en 2 locales. Outras víctimas son mulleres vulnerables. Bueno, pois outra vez, vale, o corpo da muller exposto, vale, á propia sociedade como se fose un produto que se poida mercar, vale? E nada, ao final hai que darse conta desto, vale? Pois obviamente o ego masculino non lle vai permitir pois aceptar esta nova cultura que ten que interpoñer, mezclar, vale, renovar coa violencia que lle foi ensinada hasta ahora, que foi adquirindo esta violencia cultural, pois que obviamente denigra, mata, maltrata as mulleres, vale, a costa pois de nada, a costa de impoñer pois a súa, o que mandan eles, impoñer a súa norma, violar as súas compañeiras de piso, violar as súas mulleres, violar as súas fillas, etc, etc. E mentras tanto, pois moitos deles pensando pois que non todos son iguales, en vez de obviamente educarse neste tipo de cousas, adquirir todo este tipo de coñecementos, vale, e mentras tanto, pois eles siguen pensando pois que non é necesario. Incluso moitos deles abrazan o machismo como tal e o din públicamente. Por lo tanto, pois, mentres os homes non se involucren e non eliminen da súa violencia cultural todos estes actos, pois que obviamente acaban por deixar de víctimas e máis víctimas ao final, que son mulleres, pois isto non vai acabar, porque obviamente sí, se pode actuar dende a xustiza, se pode actuar para deter ou para intentar prever todo o posible, vale, anticipar todo o posible este tipo de actos, pero ao final son os propios homes, vale, os que teñen que introducir na súa violencia cultural esta cultura e intercambiala, pois obviamente para non ser igual, vale. En vez desto, pois terminan sinalando os defectos dos demais en vez de asumir os seus propios, vale. Obviamente todos temos defectos, todos cometemos cousas, non somos perfectos, pero se trata precisamente de ir aprendendo e de ir intercambiando esa cultura, vale? E de ir intercambiando todo eso e aprender, facer como que aprendemos, vale? Facer como que aprendemos, non, aprender cada vez máis e eliminar a violencia da nosa cultura. Ese é o camiño que hai que seguir, vale? Nos cando intentamos interpoñer cada vez máis violencia, cando necesitamos utilizar cada vez máis violencia, cando necesitamos demostrar violencia, vale? Para impoñernos aos demais, para tratar aos demais, para o que sexa, demostramos violencia, vale? A través da ira, a través do que sexa, pois obviamente estamos a facer algo mal, vale? Non debería de gastar pois ningún porcentaxe da nosa enerxía buscar exercer violencia contra ninguén. Pero obviamente estamos a falar cos homes, vale? Cos homes, coa violencia cultural machista que le vamos heredando a ese loita contra eles dende as leis, dende as institucións, vale? E non falando con eles, porque con eles non se razona, a eles se creen que mandan en todo, a eles non se lles pode decir nada, etcétera, etcétera, vale? E como eso, pois co tema do fútbol, non te metas co fútbol, podes meterte co que sexa, co fútbol non, no momento no que te metes co fútbol a cosa pasa a ser moi seria, vale? Cando estamos a mirar, pois que obviamente utilizaron o fútbol precisamente como método de distracción da sociedade nun momento tan grave como este, vale? Nun momento no que obviamente Donald Trump está intentando ocultar todo isto, que non nos sorprenda, pois obviamente mirar os titulares de que agora pois vai a librar unha batalla para intentar desmantelar o Tribunal Penal Internacional e todo isto no medio do Mundial, vale? Por que? Bueno, pois porque ao final o Mundial vai a distraer a atención de toda esta xente non vai facer boicot, o sea, a xente vai a reventar os índices da audiencia do propio Mundial. E ao final, pois este tipo de cousas, este tipo de mensaxes que poidamos escoitar, este tipo de noticias que poidamos escoitar, pois simplemente as escoitamos e pasan de largo, pero non vai a facer a gran maioría da sociedade pois involucrarse, empezar a facer un canal
de difusión para visibilizar todo esto, etcétera, etcétera, vale? Non van a involucrar, pois, no seu día a día algo que obviamente lles permita involucrarse coa sociedade no seu conxunto. O sea, pois facer activismo dende asociacións ou o que sexa, vale? E como eso, pois todo, pois non se van a involucrar en eliminar a violencia, aínda que eso pois non supoña absolutamente nada, vale? Eles o que queren é estar diante do televisor, mirar 4 homes pegando patadas a un balón de coiro e fora. Investigado un menor de 14 anos en Logroño por querer difundir deepfakes pornográficas de 9 compañeiras do instituto. Creou un perfil e unha plataforma pornográfica con esta descripción: subo chicas de mi Insti feitas con IA. Que desmadre. E precisamente por estas cousas, por esta falta de educación, por estas cousas, é polas que obviamente non entende o que está facendo, vale? Cando obviamente xa chegadas a esta idade, a 14 anos, xa debería ter pois unha formación, vale, neste tipo de cousas, neste tipo de conductas, neste tipo de contidos, vale? Obviamente non o ten. Está claro que non. O goberno aproba este martes a lei de violencia machista vicaria tras meses de negociacións para que pase a súa tramitación ao Congreso. A norma retirará a patria potestad dos agresores con sentencia firme. Confirmada a condena dun home por violar a unha muller na vivenda dun amigo, aproveitando o estado de embriaguez da vítima. Pois outra vez o home que colle o que lle dá a gana, vale? Violencia cultural machista. Masculina, perdón. Pero machista tamén. A insultaba e amenazaba de morte. Vouche arrancar a cabeza, son capaz de matar, estou en prisión. Entra en prisión Víctor G.B. Subinspector da Policía Local de Granada, condenado por violencia contra a súa parella. Aquí entramos xa, pois, nese tipo de violencia na que el, pois, ostenta un cargo, un alto cargo, vale? E se cree impune a todo o que lle. Tentativa de feminicidio. Liberan a un home tras ser detido por ferir gravemente a súa parella en Cerdedo, Cotobade, Pontevedra. A víctima está ingresada moi grave na UCI. Os veciños a encontraron cuberta de sangre no exterior da súa e, pois neste caso pudo salvarse de momento, está na UCI, vale, pero noutros casos, vale, despois botamos de outro ollo o tema da violencia, pero pouco máis que decir que o que decimos todos os días, vale? O principal para acabar con todas estas violencias é acabar involucrando, pois, os grupos de homes, vale? Os grupos masculinos, pois que acaban exercendo toda esta violencia, que non son capaces de identificar esta violencia, que fai falta pois educación en violencia machista, vale? En educación feminista, e intercambiala, vale? Por moitas das cousas que nos coñecemos, obviamente para salvar, xa non só para eso, senón para identificalas, vale? Non noso a diario, e involucrarnos nelas precisamente pois para intentar concienciar o máximo número de homes posibles e que ao final pois se poida disuadir, se poida actuar no caso de que vai haber isto, vale? Ou simplemente concienciar de que hai vida, vale? De que esa muller non é a súa posesión, de que non ten que matala e de que ten que seguir a súa vida, vale? No momento no que haya problemas, pois o que ten que facer é que hai que separarse, vale? Terminar unha relación e seguir todo o mundo, todos os dous pola súa conta, vale? Cada un coa súa próxima parte. El Niño ameaza con agravar a crisis humanitaria e a ONU mobiliza fondos de emergencia. O fenómeno de El Niño regresou e podría provocar olas de calor extremas, sequías e inundacións que afectarán a comunidades de América Latina, África, Asia e o Pacífico. Advertiu este luns o coordinador humanitario da ONU. Tom Fletcher subrayou que o episodio do El Niño de 2023 e 2024 deixou a decenas de millóns de persoas necesitando alimentos, auga potable, atención sanitaria, apoio agrícola e protección. Según as previsións, este novo episodio podría ser un novo aún máis severo, en un contexto marcado por conflitos, desplazamentos da población e aumento do precio dos alimentos e dos combustibles. El Salvador elimina outra coma, principal causa infecciosa da cegueira. A Organización Mundial da Saúde validou a El Salvador como o primer país de Centroamérica en eliminar outra coma como problema de saúde pública. Se trata da principal causa infecciosa da cegueira do mundo e este logro convirte o país no segundo do continente en alcanzar este obxectivo. A certificación chega tras un proceso de varios anos no que se comprobou que non existe transmisión activa da enfermidade.
Entre 2023 e 2026 realizáronse evaluacións das comunidades con maior risco e non se detectaron casos en nenos nin formas avanzadas da enfermidade. A crisis alimentaria ameaza a 3,7 millóns de nenos en Afganistán. A inseguridade alimentaria e as dietas deficientes colocan a 3,7 millóns de nenos menores a 5 anos en Afganistán ante un menor riesgo de desnutrición, advirte o novo informe de UNICEF. Basado en información recopilada de máis de 37.000 nenos, o estudo conclúe que casi a mitade dos menores viven en fogares con inseguridade alimentaria moderada ou grave. E todo isto dá igual, vale? Todo isto, a ver, sacando unha sociedade, vale? É capaz pois de apoiar un mundial, por así decirlo, nun país, de participar nun mundial, de non facerlle boicot a un país que está facendo cousas como as que está facendo en Palestina, que está prácticamente dando caza a calquera activista pro-palestino, pois xa di moito da pouca involucración que hai nesta sociedade, vale? De por que non se poden cambiar as cousas dende as propias institucións, vale? Ao final, pois nos podemos crear unha serie de contido que chegue a xente, que intente pois concienciala, pero ao final a xente non vai a involucrarse directamente nesto, vale? Simplemente van a seguir as súas vidas e de feito cada un se creerá superior, vale? Se creerá pois que obviamente el ten o coñecemento de todo, vale? Que el é moi listo, que non o engañan e terá unha opinión pois que pensa que non se pode disuadir, vale? Pero esa opinión simplemente é para intentar pois defender esa postura súa de cara a involucrarse coa sociedade no seu conxunto, vale? Moi pouca xente se involucra coa sociedade no seu conxunto, senón todo o contrario, vale? Ao final acaban, pois o propio sistema nos invita a non involucrarnos, nos invita a seguir as nosas vidas sen preocuparnos de absolutamente nada, e isto ten unhas consecuencias, vale? Isto ten unhas consecuencias que ao final ninguén lle para os pés, vale? A todos estes multimillonarios. E que non nos sorprenda, de feito, dándolle voltas á situación, pois que obviamente a falta de auga non sexa unha especie de estrategia, vale? Que así consuma moita auga, en parte pode, bueno, vamos a dicirlo de alguna forma, vale? Volver a recuperar o mando, porque con escaseza de auga, vale? Pois eles teñen esa moneda de cambio, vale? O poder intercambiar auga como está facendo cos cartos, vale? O que están a facer cos cartos é crear que a gran maior parte da sociedade teña unha dependencia destes para que teñan que ir a traballar sí o sí, do que sexa, vale? Para poder autososter, pois, sobre todo o nivel de vida deles, vale? E despois, pois, crear este sistema que en teoría funciona de unha forma, que simplemente está creado para que eles non teñan que facer nada dentro do que cabe e nos soster todo isto. Precisamente por eso hai tanta falta de tal, que non nos sorprenda pois que queiran facer o mesmo coa auga, vale? Que queiran facer depender da auga, porque xa de por sí co quentamento global pois parece que xa hai certa... Un grupo de expertos denuncia a renovación masiva de credenciais de abogados. Un grupo de expertos de dereitos humanos sobre Nicaragua e as Nacións Unidas denunciou este luns a eliminación repentina de numerosos abogados e notarios por parte do goberno, advirtiu que a medida ha eliminado de un día para outro unha parte esencial da profesión xurídica do país e ha privado a poboación do seu dereito a defensa. Os testimonios das persoas afectadas indican que, en términos generais, non houbo notificación previa e non se emitiu ningunha explicación oficial. A maioría só tuvo coñecemento da medida cando intentou ingresar a un tribunal, presentar escritos judiciais ou introducir o seu nome nos registros judiciais da Corte Suprema de Xustiza e comprobou que xa non figuran nel. Pois creo que queda todo dito, vale? A situación actual, pois, do mundo. Vale, vamos cos vídeos de Spanish Revolution. Onxe non vamos, solo temos dous, pero porque tamén estou facendo o capítulo máis temprano, vale? E onte o fixen moito, polo tanto, solapa. Que vas a Euskal Herria y decides protestar al paso de una bandera palestina. No eligió mal el momento, eligió el peor lugar posible. Porque hay provocaciones que no generan debate, solo dejan claro quién está completamente fuera de sitio. Y Euskal Herria es antifascista y antisionista. Más suerte la próxima vez escogiendo. Imagínate estar tan perdido. Bueno, pois, este é o principal problema, vale? Ao final esta xente que viaxa é unha puta vergonza que siga habendo un pensamento
pro-israelí por las calles, ¿vale? Sinceramente, se estás de vacaciones nun sitio tranquilo, non tens nada que facer e ves unha manifestación pro-Palestina, pois mira, creo que máis motivos que sobra para quedarte un rato, para facer bulto, para meterte no medio e apoyala, vale? En vez de, pois, está facendo dar vergonza como isto, porque non só di a merda de persoa que non se preocupa polos nenos que están morrendo no xenocidio, senón que di a merda de persoa que precisamente porque o primeiro mundo, o norte global, pois se involucre coas loitas do sur global racializadas, vale? Porque moita Palestina, pero dende os medios oficiais non vemos noticias diarias, vale? Temos que vir pois a este tipo de información, nos temos que ir á prensa de Palestina para saber as noticias, vale? Diarias, para saber como aumenta o número de mortes diariamente en Palestina, porque senón nos medios do noso país non teñen unha sección dedicada pois a toda a actualidade de Palestina, vale? Por eso é precisamente tan importante pois involucrarnos en esto, porque sinceramente os medios o que intentan é crear un estado no que primeiro cando é inevitable pois xenerar, vale, como se dice, esa expectación, vale? Por lo tanto, aí sí sacan a noticia, pero se non hai ese rebullo, esa expectación por mirar noticias sobre esa zona, porque obviamente está sendo grave, todo o mundo está a falar del, pois entonces non din nada, vale? Precisamente por eso, pois Palestina, podemos ver tamén como o ébola no Congo pois tampouco se está falando absolutamente nada, simplemente pois seguindo a un grupo, o sea, a unha conta, vale, que publica as súas propias noticias, como pode ser a da Unión Europea, que envía axuda e nos enteramos de que envía axuda á República do Congo, pois é aí, vale? Tampouco vamos a ver absolutamente nada de que Trump intente desmantelar o Tribunal Penal Internacional, a pesar do grave que son estas noticias, vale? Por lo tanto, pois ao final tamén é xente, é parte do rebaño, vale? Ou simplemente non querer involucrarse ou haber recibido pois esa... Como mirábamos onte, tamén hai un sistema de manipulación, vale? Un sistema de manipulación que intenta por todos os medios, pois obviamente darlle volta á democracia, vale? Darlle volta á democracia nos referimos influir na propia democracia precisamente para, como se di? Influir na democracia para poñer todo na extrema dereita, vale? Isto, según parece, pois hai un plan, vale? Hai un plan por parte dos tecnoligarcas, por parte dos fundadores da IA, vale? Sobre todo, pois, Meta e todos estos que obviamente están levando a cabo pois esta manipulación de masas, vale? Sin ir máis lonxe, pois a miña nai, que creo que o único que mira é Facebook, pois polo que sexa, en un momento dado decidiu pois que o seu voto ou simplemente chegoulle información sobre Vox e creo que está pois a replantexarse votar isto, vale? Obviamente danche esta información sen contexto, sen informarte de que tipo de partido é, sobre que tipo de cousas te din, vale? Non te din toda a verdade, simplemente te contan unha parte, esa parte, pois que obviamente, esa parte que, como se di? Esa parte que obviamente lles interesa a eles, vale? Non te din pois toda a corrupción que hai por detrás, todo o profranquismo que hai detrás, vale? Ese volver a ese réximen, instaurar pois unha nova dictadura, vale? Unha nova dictadura protagonizada por Estados Unidos, etcétera, etcétera, vale? Porque ese é o principal problema ahora mismo, que a extrema dereita o que está facendo é impulsar aos Estados Unidos, sobre todo a Donald Trump, para que volva a ser o emperador, vale? Para que sexa Estados Unidos o emperador do mundo. Vale, vamos a ver el siguiente vídeo. Biddeford, Maine, ha salido a la calle. Es la respuesta de una comunidad que acaba de ver cómo un agente migratorio mataba a tiros a uno de sus vecinos. Se llamaba Joan Sebastián Guerrero, era colombiano, tenía 26 años, permiso de trabajo y número de la Seguridad Social. Iba camino al trabajo. Y hay algo todavía más brutal. Ni siquiera era la persona que estaban buscando. Un agente de ICE disparó contra su coche. Los agentes sacan su cuerpo, lo tiran sobre el asfalto y lo esposan mientras está gravemente herido. No llevaban cámaras corporales. ¡Qué casualidad! ¡Qué impunidad! Ahora intentarán vestirlo con el lenguaje de siempre. Operación, amenaza, seguridad pública. Palabras limpias para tapar una realidad sucia.
un joven trabajador muerto en plena calle por una policía migratoria desatada, encapuchada y protegida por el régimen de Trump. No estamos viendo simples excesos. Estamos viendo cómo se normaliza que una fuerza federal persiga, aterrorice y mate a personas migrantes, mientras después redacta su propia versión de los hechos. Por eso Videford está en la calle. Porque si un gobierno trata a seres humanos como objetivos, callarse también es tomar partido. Bueno, pois, xa falamos onte, vale? Isto simplemente información ampliada do que mirábamos onte. Eu creo que un dos principais problemas que hai no movemento da esquerda é precisamente darnos conta e falar como se a xente non fose tonta, como se a xente non se deixara engañar, como se a xente non fose manipulable, como se a xente non fose, senón que como pase calquer cousa a xente non llo vai a permitir. Cando estamos a mirar que é totalmente o contrario, vale? Eu personalmente podo dicir que a sociedade é moi manipulable, dai igual que lle digas, vale? Así como consiguen manipular pois calquer cousa, aí vai, vale? Todo isto, polo tanto, eu, como xa dixen o domingo, pois eu o vivo nas propias calles, vale? Ese acoso, ese odio, sin razón alguna, vale? En motivos e sen nada, simplemente, pois, eles intentan defender algo, demostrar que non están equivocados cando obviamente o están, vale? Polo tanto, pois o que están a facer é unha e outra vez intentando sair dese burato no que exercen violencia, no que non respetan os dereitos, etcétera, etcétera, e non son conscientes, vale? Pero eso é simplemente manipular unha sociedade, vale? Manipular unha masa para que vaya e ataque a unha persoa en concreto, vale? Pois podemos velo como tamén conseguiron influir para destruir a certos partidos como foi Unidas Podemos, vale? E como é tamén pois co presidente. O presidente pois tamén ten un montón de xente encima, vale? Que ninguén está defendendo o presidente. Dende este canal non vamos a defender o bipartidismo, nin ninguén que decida voluntariamente representar a calquer partido o bipartidismo cando todos sabemos de que peco sea, vale? O entonces, o primeiro de todo é darnos conta de que non estamos nunha sociedade activa, nunha sociedade que pretende involucrarse, vale? E se precisamente saíron á calle cando foi de Palestina e todo isto foi impulsados, vale? Por algo para non sentirse culpables, vale? Para non sentirse ou sentir que estaban a facer algo, pero non lle xixas nada máis a co deso, vale? E nada, simplemente ser conscientes, vale? Dende este tipo de medios vemos como moitas veces fan apoloxía da esquerda e da xente que se move, todo eso, pero que a xente que se move, a xente que se moviliza, a xente que non está manipulada ou que simplemente ten moito máis coñecemento sobre esta materia que calquer outro, é unha minoría en comparación coas maiorías. E se non podemos ver como, obviamente, a incultura, a violencia e a ignorancia privan, vale? No noso país, mirando quen vai a gañar as seguintes eleccións. Mirando como en Galicia tamén, aquí queremos ir de antifascistas porque a segunda forza pois é unha de esquerdas, que eso a verdade que é bastante bo, sinceramente, pero que a maioría absoluta sigue sendo do Partido Popular. Por lo tanto, hai unha maioría absoluta, vale? Eso creo que é o importante, o que temos que ter en conta con todo isto. Darnos conta da sociedade que vivimos nunha sociedade de persoas pois que non son moi inteligentes, que non lle importa unha merda involucrarse nesto, que simplemente miran o contido e siguen a súa vida normal, que non se van a involucrar, é unha serie de persoas manipulables, ignorantes, que son malas persoas, vale? Poden chegar a ser malas persoas polo motivo que sexa, porque non hai unha educación ética, vale, impartida a toda a sociedade, non hai, vale, simplemente cada un pensa pois que o que está ben está ben. E un dos principais problemas de ser pai é pasar unha fronteira, vale, que é unha fronteira de empezar a impoñer ti pois unha serie de normas, vale? Que pasa? Que te convirtes ou te volves unha persoa pois que imparte os seus coñecementos, vale? E pode dicirlle ao neno pois que se comporte unha forma ou non.
Entonces ese tipo de comportamentos tende a facernos pensar que o que nos dicimos e o que nos facemos pois é o correcto, porque é o que lles estamos ensinando aos nosos nenos. Pero simplemente se nós non tivemos a educación necesaria e non recibimos a educación necesaria, estamos equivocados na nosa opinión, cando nos ensinemos a nosa opinión aos nosos fillos, pois esos fillos tamén van a estar equivocados, vale? Por lo tanto, simplemente o que se transmite de familia en familia, de xeración en xeración e en cultura, sempre e cando non haya unha base, vale? Previa en ética, en educación, en respeto, etcétera, etcétera, vale? Por suposto, pois se fomentamos a violencia, o maltrato e tal, non convertes o teu fillo en unha mala persoa, vale? Unha persoa capaz pois de facer o que mirábamos, un neno de 14 anos pois montando unha páxina porno de mulleres feitas por IA do seu instituto, vale? De nenas, porque son nenas, que non son mulleres. E creo que hasta aquí o tal, vale? Simplemente pois aquí nos din pois outra tramada que fixo Donald Trump para gañar máis cartos aínda, vendeu a fiebre cripto ao público e puso as súas gañanzas a salvo en accións e vale? Non hai ninguna noticia que recalcar, non están sacando noticias, vale? Vale, o diario. O Prensa Nacional, perdón. A Hermán de Sánchez, condenado a 9 anos de inhabilitación por prevaricación, pero absolto de tráfico de influencia. A esquerda, pois obviamente está dicindo pois que é un movimento, vale? Xudicial, que forma todo parte dun tal. Esa ven sendo a noticia, vale? A condena do hermano do presidente. Vale, outra cuestión tamén é que Trump se autoproclama guardián de Hormuz, vale? Volve a iniciar o conflicto e agora se presenta, a pesar de haber creado el o problema, vale? Se presenta como o salvador do propio problema. Ese é o principal problema, vale? Que o problema é el e se presenta como a solución do problema. Quere vender, obviamente, pois intentar blanquear que había armas nucleares ou estaban intentando acumular armas nucleares e non é así. Vale. Trump se autoproclama. Vamos a ver este corto. Se autoproclama guardián de Hormuz. Desde hoy a las 10 de la noche, Washington vuelve a bloquear el estrecho y amenaza con cobrar un peaje del 20% a quien lo cruce. Todo ello mientras se intercambian misiles sobre la zona por tercera noche consecutiva. Pero, o sea, noite son as semifinales, vale? Despois, un montón de publicidade para este actor e outra vez, volvo a dicir, vale? Hai un montón de xente de clase obreira que morre todos os días e como non había alcanzado ser coñecido por tanta xente, non lle importa a ninguén e ninguén lle vai a facer ningún homenaxe, vale? E me parece unha falta de respeto, sinceramente, pois darlle tanto bombo e sobre todo ter a cabeza tan como se di, tan comida coas élites, vale, que simplemente lle demos veracidade ou lle demos máis importancia a isto ou sintamos pena por unha persona que nin coñecíamos e saber o que fixo na súa vida que a máis que a clase obreira, por exemplo, vale, que sabemos que se pasou pois todo ese porcentaxe da súa vida traballando, vale? Moitas veces, pois, por poner un exemplo, nunha nave na que se solda. David Sánchez, irmán do presidente, vale? O do Sánchez, o do irmán do presidente, ven sendo a noticia do día. Está absolto de tráfico de influencias, vale? Simplemente, pois, está por prevaricación. Solo 2 dos 8 incendios provocados por un tren permanecen activos. E se restablece o tráfico ferroviario. A UCO confirma pagos do PSOE a Leire Díaz por valor de 43.225 euros. O matrimonio alemán que encerrara os fillos durante anos na casa en Oviedo sairá en libertade. E que nunca os vía fora da casa. O entrar a policía topou 3 rapaces, un de 10 anos e 2 xemelgos de 8, malnutridos e en condicións insalubres. Dormían aínda en berces e usaban cueiros, non saían ao exterior nin estaban escolarizados. Constatouse que viviron así máis de 3 anos. Os servizos sociais fixéronse cargo dos nenos e o matrimonio foi detido e condenado en primeira instancia a case 3 anos de cadea por abandono familiar e maltrato psicolóxico dos menores. A defensa sempre mantivo que a parella confinara os fillos para protexelos por un medo irracional á COVID. No había ninguna casa del terror, lo que había era una familia pues aterrorizada por salir al exterior, una familia con comportamiento extraño, pero no criminal. Así o entendeu tamén o Tribunal Superior de Asturias, que absolve os pais do delito de maltrato e só mantén a pena por abandono.
Anula as medidas cautelares e decreta a posta en liberdade da parella con carácter inmediato. Además de recuperar su libertad personal, lo que los padres insisten muchísimo es en poder recuperar a sus hijos. A sentenza afirma que a reclusión dos pequenos afectou o seu desenvolvemento físico e psicolóxico. Teñen recoñecido un grau de discapacidade do 35% e, de momento, seguen custodiados polos servizos sociais. Bueno, pois isto é o que di a defensa, vale, deles. A defensa deles o achaca pois a unha enfermidade de non poder sair da casa e obviamente, pois, isto tivo unha serie de consecuencias para os seus fillos. O acusado de prender lume a súa exparella en Valadares di non lembrar os feitos. Asegura que consumía drogas dende os 14 anos e que estaba en tratamento psiquiátrico. Entregouse ás forzas de seguridade tras decatarse de que fixera algo malo. Un motorista resulta ferido de gravidade nun accidente de tráfico en Oia. Deteñen en Vigo a un home que entrou na casa dunha octosenaria, amenazouna e levoulle 150 euros. O detido entrou de madrugada nunha vivenda do barrio de Teis, espertou a muller con agresividade e mentras a ameazaba cun coitelo e un martelo, obrigouna a percorrer a casa buscando os carros. Remolcan ata Moaña un veleiro que quedou a deriva. Continúan a búsqueda dunha muller de 75 anos que desapareceu en Vigo. A muller en principio Alzheimer, foi captada polas cámaras de seguridade camiñando por Rande en dirección a Redondela. Vale, Sáhara Occidental, o que debes saber cada día sobre a actualidade, contexto político, dereitos humanos e a evolución do conflito que sigue sen resolver. Lectura imprescindible, 50 anos baixo ocupación, Marruecos na ONU, na Unión Europea e en España non poden alegar descoñecemento. Sánchez volve a mirar hacia Argelia mentras Namar Fari loita pola súa vida. Sí, parece ser que o que indica é precisamente que o goberno non quere dar declaracións, non quere involucrarse co Sáhara, vale? E aparte podemos ver que tamén unha posición na que non mencionan o Sáhara. Bueno, non sei aparte se hai algún estadio de fútbol, non creo no territorio pendente de descolonización, pero dende logo facerlle propaganda poñendo o próximo mundial en Marruecos, dende logo non é a mellor forma que podería ter, por exemplo, a FIFA, non? Se vai de tan boa e que non ten ningún tipo de política por dentro e que non hai ningún tipo de política por detrás, pois colocalo en Marruecos, vale? En vez de poñelo en Francia, por exemplo, ou donde sexa. Teñen que ir a Marruecos precisamente para blanquear a posición de Marruecos a pesar de estar vulnerando os dereitos internacionais, vale? E todo isto pois virá impulsado por o que intenta desmantelar o dereito internacional. Por lo tanto, sí, eu penso estar e facer boicot o próximo mundial tamén, vale? Visibilizar todos os días que obviamente non se pode celebrar un mundial nun país como é, por exemplo, Marrocos, que vulnera os dereitos humanos e que, por suposto, é un país que ten pendente descolonización ao Sáhara Occidental, vale? Por moito que, obviamente, pois este en España, pois non vou a tragar pois co que a FIFA intenta vender, vale? Porque vai intentar blanquear a posición de Marrocos tamén en vez de posicionarse a favor do Sáhara Occidental e da súa autodeterminación. 3 mártires e 25 feridos na Franja de Gaza, demolendo invernadeiros e atacando as tendas de campaña das persoas desplazadas. Xa non van ás súas casas, senón que van aos invernadeiros e as tendas de campaña das persoas desplazadas. E que é unha barbaridade, xa non lles vale absolutamente nada. Un xoven morreu cerca da parede de Bir na Bala, 2 casas demolidas e ampliou unha carreteira de asentamento. As forzas de ocupación mataron a tiros a un xoven árabe cerca do muro de Apartheid en Birnabala, ao norte de Jerusalén, onte demoleron a casa de Kaf al-Dik ao oeste de Salfit e obligaron a un cidadán a demoler a súa casa na cidade de Umatuba, ao sur de Jerusalén, e notificaron a suspensión de construcción en varias casas e comezaron a arrasar. Esta é a actualidade de Palestina, vale? Do exército de ocupación, do exército colonial de Israel, vale? Isto non o vamos a mirar nos medios porque non lle importa, porque obviamente o norte global non lle importa todo isto que este pasando aquí, vale? Un carceleiro dispara unha bala na perna do líder Marwan Barghouti. Benguevir asalta as entradas do pobo de Mugayir e fire a 2 xóvenes nos ataques dos colonos. Al-Ayam monitorea novas escenas da Franja de Gaza a luz da continua escalada e o sufrimento. Onde Ali, Amer Jalil, a poesía de Patas móvese entre os escombros. Os últimos días entre os himnos da iglesia e as sombras das pistolas do francotirador. Bueno, pois unha obra, vale? A presentación do mundo francés, Nas, dos rituales de Nauta e a preocupación dun home moderno. A calidade do medio ambiente e de Federación General de Industrias Palestina.
73.233 mártires e 173.707 feridos na Franxa de Gaza dende o comenzo da agresión. Non olvidarnos, vale, que non hai un mes acabamos de alcanzar a cifra de 73.000, vale, xa van 233 máis. Isto quere dicir pois que non hai alto lume, que Israel sigue matando diariamente a persoas, vale? Cousa pois que a prensa nacional de España non lle interesa e nos temos que vir hasta aquí, vale, para coñecela. Colonos destruen decenas de olivos no monasterio de Abu Zeid. As forzas israelíes derriban unha casa no pobo de Deirat, a cidade de Yata. 7 mártires, incluído o director da estación de policía de Jabalia, no bombardeo do norte de Gaza. Violación do alto lume, 11 mártires por lume de ocupación dende o amanecer do 2 mártires han chegado ao complexo médico de Al-Shifa hasta o momento despois dos avións de guerra israelíes apuntarán a unha estación de policía no mercado de Al-Khan, na área de Al-Faluya, ao norte da Franxa de Gaza. Ministerio de Interior e Seguridade Nacional urxencia. Avións de combate israelíes apuntaron a unha estación de policía ao oeste do campamento de Jabalia no norte da Franxa de Gaza, o que causou varios feridos. A ocupación dirixiuse a unha estación de policía ao redor do mercado de Faluya, ao oeste do campamento de Jabalia ao norte da Franxa de Gaza, o que levou ao aumento de varios mártires e as lesións de 11 mártires, incluído o xefe de policía de Jabalia, nunha continua escalada israelí en Gaza. Saliu a alimentar os hambrientos e regresou como un mártir. A ocupación mata ao conductor de axuda en Rafah. Esta é a realidade, vale? E o peor de todo é que non importa, vale? É que non importe todo isto. Porque aquí podemos ver no país que teñen Franxa de Gaza e nos veñen a dicir pois que non logran sancionar os comercios cos asentamentos israelíes ilegais, vale? Pero non nos din nada pois da situación, dos mártires, de cale precisamente todo eso, vale? Podemos ver que non se di nada do que das declaracións da administración Trump a demoler ou desmantelar o Tribunal Penal Internacional, vale? A esquerda ve unha reacción violenta dos multimillonarios e unha apertura para un imposto á riqueza. Os retadores da esquerda están derrotando os demócratas da Cámara de Representantes. Estos titulares podrían ser os seguintes. Nova York se convirte no primeiro estado en impoñer a moratoria do centro de datos. O gobernador Kathy Hochul firmou unha orden para bloquear novas instalacións durante un ano. Nova York se convertiu no primeiro estado da nación en impoñer unha moratoria a construción de centros de datos ao martes, un revés sorprendente para as compañías de inteligencia artificial que os políticos unha vez cortesaron por la inversión, ahora han desencadenado temores públicos sobre os precios da enerxía e o uso da auga. O gobernador Kathy Hochul firmou unha orden ejecutiva que detén os permisos ambientales para grandes centros de datos durante un ano, dicindo que o retraso daría aos funcionarios estatales tempo para elaborar reglas para protexer a rede eléctrica, o medio ambiente e as comunidades onde os desarrolladores queren construir. A medida que o desarrollo do centro de datos ameaza con aumentar as facturas e os servizos públicos, agotar os nosos recursos naturais e crear incertidumbre para os neoyorquinos, é a miña responsabilidade tomar medidas e liderar, dixo Hochul nun comunicado. Nova York liderará o camiño da creación dos estándares máis fortes da nación para o desarrollo do centro de datos asegurando que cando as empresas teñan éxito debido a Nova York, os neoyorquinos tamén teñan éxito. Bueno, pois podemos ver que se están tomando xa medidas, vale? Para paliar ou polo menos para deter momentáneamente eso, vale? A rápida propagación de chatbots e asentes de IA están intensificando un debate sobre quen debería ser considerado responsable cando sale algo mal. Bueno, pois intentan decir que quen é o responsable cando falla a IA, vale? Pero obviamente, pois os seus programadores e os seus entrenadores, vale? Non olvidar que a IA é un modelo preentrenado, vale? Por lo tanto, ese preentreno é precisamente o que marca as súas bases éticas. Os robots ucranianos revolucionan a guerra terrestre. Ollo aquí con revolución, vale? Entender como revolución. Que importante é a palabra revolución e obviamente, pois, que non pode estar nas mans de calquera, vale? A que chamamos revolución? Bueno, pois obviamente hai un sistema imposto. Vale, hai un sistema imposto ahora mismo. Este sistema se basa precisamente en esclavizar a gran parte da poboación, facer que falte eses recursos, eses cartos a esta gran parte da poboación que traballa todos os días precisamente para que todo siga funcionando como funciona, para que exista esta desigualdade, vale? Despois, pois existen eses grandes, vale? Esa gran parte das persoas que teñen moito máis acumulado. Isto acaba creando un mundo no que vivimos. Esta xente pois acaba invertindo,
ten a prioridade, vale? Ten a puntilla, como por así decirlo, como se dice, a tecnoloxía punta, e podemos ver como se está falando de que a IA, estes grandes oligarcas están influindo nas propias eleccións, vale? Por lo tanto, están creando un novo orden para poder influir nunhas eleccións e que obviamente todo xire a dereita en torno ao seu favor, vale? Nada de esquerda, nada de comunismo, todo o contrario, vale? Non queren pensar na xente traballadora, queren pensar nos seus propios beneficios. Isto verá impulsado por algún pensamento, supoño. En vez de pensar nos demais, vale? En vez de crear un pensamento que fomente o ser boa persoa, en pensar polos demais, en que moitas veces hai que sacrificarse, vale? Temos como exemplo de sacrificio personal a Flotilla, vale? Porque eles sabían perfectamente que iba a haber consecuencias e seguiron adiante. E eso, pois obviamente, o que fixo foi que sacrificarse, vale? Porque había un mal maior, vale? Un mal maior que era precisamente un xenocidio que se estaba levando a cabo en Gaza e que todo o mundo pois estaba facendo como así nada, vale? Por lo tanto, pois polo que sexa, hai agora un pensamento pois que agora os grandes oligarcas e sobre todo como se dice, os tecnooligarcas pois están intentando influir e crear pois cada vez máis todo ao seu favor, vale? Isto obviamente ten unha serie de consecuencias, que as estamos a mirar, vale? Os precios da gasolina están cada vez peor, os precios dos alimentos están cada vez máis caros, todo está cada vez máis caro e obviamente non hai ninguén que este impoñendo unha serie de normas que mire por as persoas máis vulnerables e non todo o contrario, vale? O único que importa son eles e eles non van a perder cartos con todo isto. Indo máis alá están acabando cos recursos do planeta, vale? Poñéndoos todos a disposición dunha IA que obviamente hai que, antes de seguir desarrollándoa, hai que facer un parón, vale? E intentar pois que consuma moito menos. Se nós pensamos nos primeiros ordenadores, ocupaban salas, vale? Os ordenadores eran un montón de máquinas, etcétera, etcétera. Ahora mismo un ordenador 1000 veces máis potente que ese primeiro ordenador cabe nunha pequena caixa, vale? De feito fanse mini ordenadores agora que son 4000, 5000 veces ou máis aínda, máis rápidos, máis potentes, con máis cálculos que eses primeiros, vale? Que eses primeiros ordenadores que ocupaban todas esas salas. Por lo tanto, eu creo que o seguinte paso ven sendo ese. Senón, pois obviamente a IA non ten máis capacidade de evolución, vale? É un camiño obsoleto e darnos contra un muro, vale? Vai chegar un momento pois que obviamente vai acabar cos recursos do planeta e como se di? Os resultados obviamente non poden estar acorde a eso, vale? O problema, pois que estamos a mirar que hai unha serie de tecnooligarcas que están dispostos a pagar este custo, este alto custo que ven sendo agotar os recursos do planeta, poñelos a disposición da IA, independentemente, pois obviamente, de que lle afecten pois a calidade de vida das persoas que rodean eses centros de... Polo tanto, eso é unha influencia, vale? E isto é un orden imposto, isto é unha normalidade, vale? Pois unha revolución o que loita é precisamente contra toda esta normalidade, contra esa normalidade que ven sendo que está imposta, vale? E que obviamente non ten forma de ser, se trata de repensar as cousas, vale? De repensar todos os términos, como debería funcionar todo, por que ten que existir esta desigualdade, xa non só no noso país, senón no mundo inteiro, vale? Xa que temos unha globalización, utilizala tamén para pensar nos demais, nos máis vulnerables. E eso é unha revolución, vale? Unha revolución é crear esa nova idea, vale? Esa nova idea é crear ese novo rumbo que ten que seguir a sociedade, que ten que seguir xunta, que se ten que mobilizar, que ten que romper con todas as normas impostas nese sentido, para impoñer a súa nova, vale? A esquerda non o vai a facer, a xente traballadora non o vai a facer, non ten a capacidade para concienciarse entre que facelo. Sabes que en sí se conciencia en revolucionar, por así decirlo, pero dende hacia a violencia todo o sistema? Pois Donald Trump, co seu séquito de cartos e de tecnooligarcas, porque el non ten que mover un dedo, el único que ten que dar son órdenes, e o que quere facer é destruir e desmantelar por completo a Corte Penal Internacional. Eso sí que é unha revolución hacia a violencia, en vez de unha revolución hacia eliminala, que debería ser a gran parte da sociedade, vale? Meter unhas máquinas novas que digan que revoluciona a guerra terrestre non é revolucionar ninguna guerra, vale? Simplemente unha guerra
non revoluciona nada, vale? Moito menos eso. O que revolucionaría ahora mismo sería que firmaran un pacto donde acabara a guerra e as persoas que están vivindo baixo o lume, vale? Baixo os bombardeos tanto ucranianos como rusos, pois poderan empezar a desarrollar outra vez as súas propias vidas tranquilos, sen temer que lles caia unha bomba en calquer momento, vale? Eso sí sería revolucionalo e empezar a construir un mundo no que a sociedade se empece a revolucionar e acabar, por suposto, con estes dogmas impostos, vale? Como eso non vai a pasar, pois obviamente o que está pasando é que a dereita sí ten esa capacidade para facelo, vale? A dereita, aparte, que ven sendo pois ese conxunto de empresarios ou a gran escala ese conxunto de multimillonarios e aínda a máis grande escala ese conxunto de multimillonarios conforman os tecnooligarcas e os propietarios das IAs, pois o que están a facer e o que van a facer vai ser revolucionalo todo para poñelo todo a súa disposición. O único que vamos a ser nós, pois é que xa non vai haber unhas normas, xa non vai haber unhas leis internacionais, pois que obviamente loiten e intenten intermediar para que haya unha separación de poderes, senón que toda a separación de poderes vai romper, van influir directamente nas eleccións, como xa están a facendo, pero moito máis claro, porque unha vez imposta esta norma, o que van a facer é impoñer a súa idea tamén, a súa ideoloxía. Podemos ver pois o borrado que houbo do comunismo, da historia do comunismo en España, así como entrou e gañou ou impuso o seu golpe de estado Franco, vale? Hasta tal punto de que ahora mismo o comunismo en España sigue dañado por ese régimen imposto, vale? Por eso me parece tan importante a revolución, vale? Unha revolución forma parte dun colectivo, vale? Dun colectivo que obviamente loita por romper o sistema imposto. E obviamente o sistema imposto é unha loita de todos e é algo que a sociedade non vai a facer, porque estamos a vivir nunha sociedade inculta, ignorante, manipulada, vale? Que é mala persona, aparte, que é mala persona, non se vai a pensar a repensar, non se vai a parar a repensar e a tomar o control sobre todo isto, vale? A non ser, pois, que veñan, pois, os sindicatos e lle digan, pois, que ten que haber un día ou unha semana de folga hasta conseguir certos logros, vale? Pero non van a pensar por sí mismos, simplemente se comportan como rebaño porque así os llevan tratando toda a vida, vale? E obviamente isto implica que non hai un pensamento propio, senón que hai un conxunto, un comportamento de rebaño, vale? E obviamente non poden mirar máis alá de ese pensamento de rebaño. Esa é a realidade triste de todo isto, vale? Que non é posible, precisamente por eso, porque falta inteligencia colectiva, vale? Mentras hai un pensamento de rebaño, todo o que entra aí se convirte nese pensamento de rebaño, nese modo de actuar que ten o rebaño, pois que é precisamente o problema, vale? Que non deixan que os guíen, que os asesoren, que miren pois hacia onde teñen que dirixir pois esa enerxía, vale? En vez de pois seguir pensando como pensan, vale? 2 patas sí, 3 patas non, ou como sexa, vale? Vale, creo que hasta aquí as noticias 12, vale? Vamos a ver se hai alguna noticia máis de feminismo, ou vamos a ver un poquinho máis actualidade por aquí, a ver que hai ahora mismo. Eso é todo, vale? Prácticamente está todo manchado, enmascarado por esa cegueira pro mundial, vale? Podemos ver como prácticamente non miramos en ningún lado a noticia da Corte Penal Internacional, vale? Non é importante, o importante hoxe son as semifinales que xoga pois a selección deste país, vale? Non ten absolutamente nada bo para aquela sobreira, pero intentan redirixilo todo para aí, vale? Eu, sinceramente, non podo facer máis do que xa estou facendo, vale? Xa bastante fago. De feito, eu digo, a min isto o fago porque me gusta facelo, vale? Porque me gusta facelo porque sei que estou facendo ben e que este é o camiño, vale? O camiño que hai que seguir, ou polo menos o meu, vale? Porque é algo que a mí me está gustando, eu disfruto o camiño, non estou pensando nun objetivo, non estou pensando en lograr certas cousas, senón que estou disfrutando o camiño, vale? Polo que estou indo. E máis que isto non podo facer, vale? Simplemente estou dedicando todos os días unha serie de horas a visibilizar as cousas máis importantes, a ensinar a pastilla vermella, vale? Unha pastilla vermella que unha vez a tomamos cambiamos dende a clase traballadora, dende as grandes maiorías, o mundo precisamente transformalo para eliminar a ver. No momento no que tomas a pastilliña vermella e actúas en función a ela, pois obviamente as cousas cambian, vale? Como non é así, pois as cousas van a seguir según non la impoñen a FIFA, non la impón Estados Unidos, simplemente entrar dentro dese marco
que eles teñen planeado, vale? Eu non podo facer máis, a mí me gustaría poder influir ou poder cambiar as cousas o meu parecer, e sinceramente a min me dá igual o Mundial, oxalá que se vai a luz en todos lados ou que pase algo que impida pois que termine o Mundial, vale? E por suposto pois que perda España precisamente para que se rompa ese cristal, vale? Que asola esta sociedade e que obviamente empecen a mirar as cousas de verdade, vale? Sinceramente, mirar a xente pois tan ofuscada, tan evadida da realidade hasta o punto de non darse conta de que había que facerlle boicot, vale, a este Mundial, de que non son conscientes de como os que impoñen o orden mundial actual actúan precisamente para distraer as masas, e eso é precisamente, vale, cando non sabes identificar a persoa pois que obviamente ou non sabes identificar a manipulación de masas, vale, para distraer a atención do importante, pois obviamente é porque formas parte desa masa manipulable, vale. E creo que eso é o importante e o que temos que saber, vale. Que pases un bo día.